Ola, bo día. Aquí estamos outra vez, unhas novas conversas no lar. Deben de ir xa con 20 tantas persoas relacionadas con Betanzos e coa súa contorna e que destacan en unhas ou outras facetas do máis variado, non? Do máis diverso. Hoxe temos con nós a unha persoa que pronto vos soará, que non vos sone, e outros xa coñecedes, que é Ana Tomé. Ana Tomé é unha xornalista e fotógrafa e que ten un amplio currículum relacionado con todo este mundo da fotografía, pero tamén con todo o mundo da cultura. Entre outras cousas, é máster de Pedagogía en Ciencias Sociais, é máster en Comunicación e Educación na rede pola UNED, titulada pola UNED en Antropoloxía Visual e Webnografía, titulada polo Instituto 8 da Universidade de Barcelona en Fotografía Terapéutica Participativa, titulada polas Universidades de Valladolid en Alfabetización do Patrimonio Cultural, titulada tamén pola UBU en Comisariado e Organización de Exposicións, titulada pola UNED en Competencias Digitais para Profesionais da Cultura e da Creación, e despois é autora de numerosos proxectos, como 12 miradas en femenino, autora de Reserva 17, e coautora do fotopoemario Fotoversia, conxuntamente, me parece que era con Xosé Vázquez Liste, reseña publicada no Instituto 8 e despois actividade expositiva, ten tamén, porque funcionou tamén ou traballou como comisaria de diversas exposicións, e aquí recentemente, foi tamén, tivo un papel moi destacado na exposición de Ruth Matilda Anderson, donde fixo, non sei como chamarlle eso, unha especie de montaxe en base, de revisión daquelas fotos de Matilda Anderson nos mesmos lugares, con traxes de época, pero na actualidade, que moitos de vos puidechedes ver, organizada polo Museo das Mariñas, con Ángela Arcai, e etcétera, pero mellor falar despois con ela de todas estas cousas e simplemente ahora darlle os bons días. Bo día, gracias por contar comigo e representar esta disciplina da arte, non, que é a fotografía. É un placer para min estar aquí porque, ademais, neste sitio hai agora 2 anos que se celebrou o 25 aniversario do Lar de Unta, tiven a sorte de impartir un curso de fotografía. Ademais que foi exitoso en público e, con un remate moi tamén exitoso de traballos por parte dos participantes. Foi un curso, puntual, naquel momento para lembrar esos 25 anos do LAR, pero, sí que se notou esa inquietude por parte dos socios e dos betanceiros con referencia á fotografía. No LAR, lóxicamente, tamén estamos encantados de que estiveras de colaboradora en calquera tipo de actividade. Nós xa sabedes que estamos sempre abertos a calquer tipo de colaboración co tema da cultura en Betanzos. Ti eres nativa de Euskadi, non? Sí. Ainda que tes raíces aquí. Sí, efectivamente, sí. Os pais emigraron a Euskadi e eu... Como tanta xente. Da zona de Guitirizo. Guitirizo e Sobrado, sí. Eu nací en Artiagabeitia e en Baracaldo. Sí. Moita xente desa zona, ademais, en concreto, houve esa emigración centrada moito en Euskadi. Algo en Barcelona, menos, pero moito para Euskadi. Hai que decir que sempre se fala do Centro Galego en Bos Aires, que é o máis antigo de España. Teño que reivindicar que o máis antigo do mundo en España, o Centro Galego máis antigo de Baracaldo, que se fundara no ano 1901, moi cerquinha de onde estaban os Altos Fornos. A actual ubicación do novo Centro Galego, o Centro Galego está en Artiagabeitia, en Baracaldo, dende o ano 66, e veñen de celebrar o Día das Letras Galegas tamén hai uns días, que sempre me envían material fotográfico e demais, por todo lo grande, ademais con moita participación de todos os vecinos. Eu coñezo a través de persoas, da lá de onde procede Pastora, de Pastora Veres, a unha persoa que era moi activa ali, que igual non sei se o coñeces, que era Raúl Río, e que nos ten bastante informados das actividades que hai por ali, mesmo coa Universidade de Deusto tamén, e sí que hai unha labor ali relacionada con Galiza, moi ampla. Moi activa, sí. Incluso houve unha cátedra de estudios galegos que a levaba Xosé Estévez, na que eu participei un ano tamén. Dali foron, eu que sei, xente daqui, desde Manuel María, cando vivía,
pois por ali pasaron Mercedes Queixas tamén, pasaron SES, foi a cantar ali tamén. Tamén, sí. Eu coñecín a Miguel Anxo Fernambello no ano 90-91 ali. Temos relación, a relación dende... E ti cando voltache para aquí? Pois voltei anos despois, pero ao final vou e veño, porque, bueno, a familia sigue ali, entonces pues, sempre hai un vínculo forte, ¿no? Pero, bueno, habitual, ahora mismo resido aquí, donde tomo a maior parte das fotografías. E ahora eres unha betanceira lexítima, xa. Sí, bueno, pode ser. Sinteste identificada. Neobetanceira, ¿no? Ou algo así. Sí, sinteste identificada con Betanzos. Non sei que decirche. Os fillos da inmigración non somos de ningún sitio. Eu entrar ese debate moi complexo, se estiver aquí Xesús Fraga, tería moito que decir, pero casi que non somos de ningún sitio. Se estás en Euskadi te sintes como na casa, pero non tes moito apelidos vascos. Se estás aquí te sintes de alguna maneira socializache ali, entonces máis euskaldún. Bueno, estamos a medio camiño. E Betanzos non che parece un pouco moi fotográfico? Sí que, a ver, Betanzos é un pouco, eu cando era nena, como vivía nun entorno moi industrial, quería vivir en Guernica, de maior, porque Guernica era un sitio entre rías, cerca do mar, nunha desembocadura, un pouco pequeno, e resulta que acabei en Betanzos, que é unha especie de Guernica. Sí, eu que lle chamo a Mesopotamia galega, porque o Tigris e o Éufrates, neste caso, Mandeo e Mendo, e saída tamén a ría, non? Eu creo que, bueno, eu sempre o digo, eu non son nativo de Betanzos, pero sempre digo, pero a miña familia medieval seguramente foi daqui, porque eran tenreiros, e os tenreiros foron levados polos Andrades á zona da Terra Chá, que é onde realmente nacín eu e nacín meu pai, non? E todo eso. Entón, estes, xa sabes esa costumbre que hai, non, estes son venideros, non? E digo, bueno, venidero, igual estaba eu, ou a miña familia, a miña sangue aquí antes que ti, os que sodes aquí de toda a vida, pero bueno, é unha disputa tonta. Sí, non ten maior sentido. Non ten maior importancia, digo como anécdota. Moi ben. Que che iba a decir? E en que andas agora mesmo? Porque, aparte, depois falamos de máis cousas. Agora andas metida en algún lío, porque me falache de Lugo, de algo que estabas facendo. Sí, bueno, a ver, dentro das diferentes actividades fotográficas, eu non son de facer foto única, non? Nin de postas de sol, nin cousas desas, non quita que algún día fagas alguna. Pero me gusta máis participar en actividades fotográficas que teñen outro tipo de trasfondo. De feito, a min, se algo me gusta da fotografía é a súa vertiente máis terapéutica e participativa. Bueno, estou dentro dunha asociación que se creou en Lugo, que se chama Maruja Roca, que non é que crede precisamente cerca, pero as actividades que convocan son moi interesantes, por eso me achego a Lugo, que é a asociación Maruja Roca. E hai 2 semanas fixemos unha actividade que se chama, en inglés, se chama Health Portrait, que é un movimento realmente que fundou un fotógrafo norteamericano donde a fotografía digamos, ten outros fines sociais e participativos. Entón, escolle un colectivo que ten algún tipo de, bueno, ou pouca visibilidade, ou non está recoñecido, ou simplemente está infravalorado, e se lle realiza unha sesión de fotos, uns retratos, para de alguna maneira, mellorar a súa estima ou autoestima, e despois se lles entregan. E para esta actividade en Lugo escollemos un centro de día de maiores, decidimos que a primeira edición, porque a intención é repetida, sería con persoas maiores, non? Para un pouco poñer en foco o edadismo e tamén facer unha actividade que fora interxeracional. Porque nós vamos para maiores, non é? Sí, mal que somos abuelos. Hai que ter a referencia, agora somos avós, recientes. Sí. E entón, pois nada, seleccionamos ese grupo coa colaboración da traballadora social e a psicóloga do centro, seleccionou a 12 persoas, porque claro, tiñan que ser persoas que estiveran en condicións físicas e tamén mentais, e montamos un set de fotografía e lles fixemos un retrato para, previamente, contactamos con un instituto de Lugo que os amañou un poquinho, os peinou e tal. Entón, no set, lles facíamos unha fotografía, falaban coas rapazas, falaban con nós, historias de vida, e demais. Entón, facíamos a imaxe, xa se descargaba e antes de que se foran das súas casas xa levaban o retrato enmarcado. Foi moi emocionante, moitos choraban, había casos de mulleres do interior que non tiña un retrato nin a peinaran nin a maquillaran dende o día da súa boda.
falamos de xente con 80 e pico anos. Sí, sí. E non tiña un retrato de si mesma dende aquel momento, non? Bueno, daquela, claro, eran outros tempos, sí. Pero é Efectivamente. curioso, porque eu miro para atrás a veces fotografías antiguas, destas que ao mellor encontras nas casas, ¿no? E ves que, bueno, pues, xente que non tiña recursos, que traballaba no campo, que está, e os ves todos maquiados na foto, con traxe, todo. O sea, había unha especie de, como, non sei como chamarle, como de rollo de unha elegancia natural. Sí, na primeira etapa da fotografía, na que a fotografía, de alguma maneira a fotografía era casi un luxo. Claro, era como digo eu, como se fora un rollo, un ritus de dignidade, sabes? Sí. A maioría, claro, que naquele momento ter unha fotografía era como ter un retrato pictórico, é dicir, viña sendo un luxo. Entón sí que de alguna maneira se vestían e posaban, bueno, con ese feito de trascender. E mira a importancia da fotografía, bueno, eu son un profano, pero falo, a mellor meto a pata, pero porque teño visto fotografías de mortos, a relevancia que se lle daba, bueno, o tema da naturalidade da morte, o enfoque da naturalidade de alguna maneira, porque teño visto fotos dunha familia toda elegante de pé e incluso cada leito levantado, coa morta ou o morto, e tal, e toda a familia ao redor. E depois as fotos típicas do morto, guardada do morto, os que tiñan máis, algúns que tiñan máis poder económico, facían incluso hasta como se foran postalillas como de invitación ao enterro coa foto do morto, ¿no? Para repartir, a veces en relieve e todo, ¿no? O que era ese mundo. E non o volvín a ver, bueno, tampouco que andivera por todo o mundo, pero volvín a ver algo parecido incluso nas esquelas que poñían nos tablós de anuncios no sur de Italia, que ainda se estila eso. Nas aldeas xa non se poñen con foto normalmente, pero ali poñían con foto tamén. Sí, eso foi outra etapa da fotografía, de retratar mortos, que además hai varias novelas sobre esa historia, bueno, bastante escrito tamén. E, bueno, eso foi unha etapa, non? Igual que ao principio a xente se vestía moi pulcra, despois veo esa etapa de intentar recoller de alguna maneira moi clara captar esos momentos e captar efectivamente esa presencia, non? Para que quedara para a posteridade, pero a fotografía foi evolucionando, non? E despois foi evolucionando hacia sectores ou actitudes e actividades que non tiñan que ver con esa pose, non? É o caso do que fixo Ruth Matilda Anderson, que documentou a vida diaria e cotiá, onde a xente non, digamos, escenificaba de alguna maneira o, bueno, en ese momento a súa pose. O de Ruth Matilda Anderson foi un fenómeno social, histórico e de todo, non? Sí, tivemos moita sorte de que pisara tamén Betanzos e, bueno, por esos actos do centenario, que estivo entre o día 10 e 17, 18 aquí en Betanzos, e a maior parte das fotos as fixeron 16 de xaneiro, precisamente cadrando coa feira. Por eso as fotos que vimos son todas daquel momento, non? Outro fotógrafo que ahora este ano lle está dedicando a Academia Galega de Belas Artes, lle está dedicando o ano, é a José Suárez, que tamén fixo fotos icónicas, non? Foto do neno co barco e outras moitas, sobre todo moita foto de mariñeiros. E a mí me rompeu un pouco os esquemas xa hai moitos anos, cando coñecera a José Suárez, porque para min esas fotos que sacaba rompían un pouco co que era a imaxe tradicional de Galicia de oscura, gris, fotos moi blancas, non? Sí, é moi luminosa, sí. Ademais é que contrasta porque moitas das escenas que capta son de migración, sin embargo esa luz parece que lle dá un aire de esperanza, non? A todos aqueles que marchan pese a súa situación precaria naquele momento, non? É verdade que en Galicia, aparte da chegada de Ruth Matilda, temos da época grandes fotógrafos, é dicir, acabas de mencionar aquí en Betanzos temos a sorte de ter a Veiga Roel, que, o sea, ten unhas fotografías magníficas, o sea, non hai máis que decir. E que é unha especie, contribuiu moito á recuperación da memoria visual do que era Betanzos. Sí. Que se non fora por el, moita desa memoria se teria perdido. Porque, claro, a xente máis maior morre, pero que é a memoria visual, a fotografía ten unha relevancia. Tamén o cine, o que pasa é que o audiovisual naqueles tempos era aínda máis precario que a fotografía. Sí, aparte que necesita moitos máis medios. Aquí estivo, unha cámara, de todas maneiras, tena calquera. E, digamos, non precisa un software ou non necesita unha postproducción moi complexa, pero claro, editar vídeo, editar filmes, sí que necesita, bueno, moito máis
coñecemento, materiais... Aquí no lar estivo en varias ocasións, pero na última que lembro estivo presentando un libro Manolo González, do audiovisual, e tiña imaxes inéditas, non lembro o home do que trataba o libro, non me sabe o nome, imaxes inéditas de Betanzos de comenzos de século, como baixaba xente a Romería dos Caneiros, como baixaban na estación do tren, aí abaixo, e tamén na propia Romería, tiña imaxes moi interesantes daqueles tempos, con gaiteiros, con todo isto. E son imaxes que, bueno, polo menos están recuperadas e están guardadas aí na Filmoteca de Galicia. Sí, teñen un valor antropolóxico realmente elevado e nostálxico, porque ao final ese tipo de imaxe a xente lle gusta moito. E o outro día mismo con fotos, porque é estupendo, porque o outro día houve aquí un acto tamén sobre o tema bueno, un pouco do patrimonio natural de Betanzos. E Arcai trouxe unhas imaxes a ese acto que houve en Biblos do que foi o pasatempo, aínda con fotos, e que se chaval nos pés, non? Ver o que fomos e como foi a degradación a través das fotos. A fotografía tamén ten un rexistro testimonial moi importante, non? É dicir, aínda que moitas veces como disciplina artística se infravalora, é dicir, realmente a fotografía abrangue moitos eidos a parte antropolóxico, testimonial, etc. Pero non sei por que nos últimos anos foi como un pouco menospreciada, non? Quizá porque enchemos as redes sociales de postas de sol e de selfies, pero non é xusto, en ningún caso. Bueno, eu en calquera caso, o que se usa nas redes sociais, por exemplo, uso o móvil, pero para sacar un momento dun recuerdo personal ou cousas así, pero realmente non ten a importancia, eso non ten a relevancia, nin ten o uso da cámara, nin o valor que ten isto. Efectivamente, o uso da cámara xa supón unha toma de conciencia diferente á do uso do móvil. Si que é certo que en un momento dado, se non tes cámara, tiras o móvil, non? Bueno, vale. Pero usar a cámara xa supón escoller un instrumento e un posicionamento cara a toma desas imaxes, non? Entonces, bueno... Mira, eu estaba lendo aquí nesta chuleta que traio que fuche tamén comisaria, a ver onde encontro, te refires a... de Ana Turbau, sí. Mira, que é unha fotógrafa me gustaría moito... Que é unha fotógrafa flipante e que ademais tamén colleu para extraer da memoria momentos importantísimos da historia recente. Sí, me gustaría comentar, bueno, brevemente, non? Ana Turbau estivo en Betanzos xusto 15 días antes de finar, foi magua porque realmente organicei unha exposición que ela quería levar a cabo 50 anos despois das actividades que se levaron a cabo, das reivindicacións, movilizacións que houve na AP9 aquí en Guísamo. Sí, esas imaxes son icónicas. Efectivamente, sí. Ela quería volver a encontrarse con aquelas persoas que as protagonistas das súas fotos, non? Empezamos un traballo no que ela colaborou aquí en Betanzos, que estivo, recorremos ademais as ubicacións da AP9, nas que ela tomou as fotos, e empezamos un proceso para identificar a xente. Esa identificación foi gracias a un concelleiro de Betanzos, de Bergondo, sí, Pablo Santiso, pero tamén gracias á colaboración de Xosé Luis Mosquera, porque el coñece moi ben toda a área, non? Entonces, bueno, cos negativos, ampliando, mirando, conseguimos identificar vivas a 6-7 personas e despois os, digamos, descendentes xa. E cando xa tiñamos todo iniciado, co orzamento ademais aprobado polo Concello de Bergondo, que Alejandra se implicou moi ben, pois me chama un día a Drapallón e me di: a niña morreu esta noite en Barcelona. Non o podía creer, evidentemente, porque 2 días antes acabamos de falar e o día seguinte de morrer me chegou unha carta dela, un sobre co resto dos contactos, das imaxes que ela tomara. Foi un momento, bueno, impactante. Eu sentín hai pouco unha sensación parecida, pero con o panadeiro, con Manolo González, porque xusto o día 1 da feira estive falando con el que iba a colaborar con nós nas xornadas irmandiñas que facemos cada ano, e aos 2 días digamos que o pau, non? De ver que morrera, non? Que esas cousas son moi importantes. Sí que son, sí. E bueno, neste caso, pese a que ela morreu, o seu fillo contactou comigo, decidimos levarlo adiante, falei tamén coa alcaldía, dixeron que adiante, e co Consello de Cultura Galega, porque eran eles os que cedían as imaxes,
e demais. Entón, hai agora prácticamente un ano, inauguramos a exposición na Senra e tivemos un acto no local social de Guísamo, na Sociedade Recreativa, creo que se chama, donde as persoas vivas aínda lles pudemos entregar unha copia das famosas imaxes. Apareceu ese neno que tamén é icónico, que o ten no colo, conseguimos localizalo. Súa nai ainda vive, Carme, pero estaba xa un poquinho, bueno, mentalmente non estaba ben, entón non a trouxo, pero veu a recoller, sí. Esas cousas son moi intensas, non? Ese tipo de... Sí, por certo que agora o día 15 vai haber a gran retrospectiva que lle debe Cataluña a Ana en Barcelona, pero estamos a pelexar para que esa retrospectiva veña a Galiza. Sí, todavía ainda non sabemos, pero bueno, aí andamos. Manteño o contacto con Dani, o seu fillo, e agardamos que sí. Hai unhas fotos, a modo anecdótico, que sacou Ana Turbau neses 5 días que estuvo na miña casa de Betanzos. Non teñen moita calidade porque estaba estrenando unha leica sobre a que despois escribeu Xesús, non? Curiosamente hai fotos ela lle fixo unhas fotos a Xesús Fraga subido na fonte de Diana, explicándolle como facían antes para beber nesa fonte. E, bueno, non van a ter repercusión pública, pero está moi ben. Pero sí. Despois, bueno, decíamos antes, falabas que ti colaborache tamén nun libro moi bonito, que además teño na casa, con Xosé Vázquez Liste, un libro de poesía e tamén de imaxes, non? Tiveche máis experiencias que estas que tiveche con Xosé, dese tipo de publicacións? Sí, teño colaborado con Nómades do Verso, con este colectivo, realizando imaxes, e de feito, pois mira, antonte estiven en Vigo, no Museo de Arte Contemporáneo, porque tamén un colectivo de mulleres nos que está Branca Trigo, Nila Álvarez Pousa, non lembro ahora máis nomes, pero bueno, hai máis xente, Silvia Penide, tamén fixeron un acto poético, entonces sí que me gusta colaborar especialmente, porque a relación entre a poesía e a imaxe é total. Non sei se me equivoco, pero tamén has colaborado con Gosia. Sí, efectivamente, sí, expuxen ali varias veces, sí. E de feito impartín ali tamén algún taller. Bueno, que non a coñeza, Gosia é unha artista moi coñecida en todo Galicia, pero fundamentalmente tamén na Coruña, e que leva moitos anos aquí. Ela é originaria, me parece que de Polonia, non? Sí, da Galiza Polaca, ou algo así. Sí. Bueno, e é unha persona moi, xa digo, moi respetada desde o punto de vista da arte, e que, bueno, fixo algunhas que outras propostas culturais, non? Tamén con poesía... Sí, de feito hai un libro seu de arte terapia que o editou a Universidade da Coruña, que foi, bueno, a maioría das imaxes foron sacados dentro da fábrica de armas. Sí, na fábrica de armas. Na que colaboraron un montón de poetas. Eu coñezo tamén a Luz Campello, ten ido ali. Sí, efectivamente, sí. O ano pasado celebramos ali os estudios abertos e expuxen eu unha colección de fotografías sobre o cine Avenida da Coruña. Tive ocasión de fotografiálo antes da obra actual de Abanca e expuxen ali esa serie de fotografías, debe ser unhas 60 ou así. Bueno, os cines de antes. Sí. Eu fun cando era un chavalito. Fun ese cine cando era un chaval, igual que o cine París, o cine Rex, o cine Monelos, o cine Gaiteira. Estaba cheo de cines. Sí. Además estaban desvinculados dos centros comerciais, que era o mellor. Incluso en vilas das aforas, non? Bueno, aquí chegou a haber 2 cines en Betanzos. Sí. E depois había un cine no Carballo, de Oleiros. Houve cines por moitísimos sitios, por concellos rurales incluso. Sí, hai pouquiños días pasei pola Feira do 3 e resulta que me encontrei ali un edificio que pon cine. E ali debe de haber un cine tamén, non sei. Tería ganas de contactar con alguén para poder entrar e ver como está dentro. E en Fene hai un edificio, un cine maravilloso que conxugaba tamén o tema de cine como sala de baile, porque daquela se facía un pouco de todo, e eran cines moi versátiles, para todas estas cosas. Era o Tinder da época. Sí, é así. Moi ben. Mira, que é este libro? Que tes? Mira, o libro, bueno, por traer, hai varios anos, coa Asociación de Fotografía de Betanzos en Foca 8, fixemos unha exposición, fixemos un par delas aquí en Betanzos, pero unha fixose en Biblos. E resulta que cando estábamos montando a exposición,
empezamos a preguntarnos uns aos outros polos nosos referentes. E cando acabamos, me di conta de que ninguén, absolutamente ninguén, citara a unha muller fotógrafa. Entón, a partir dese momento, con María Varela, que tamén estaba na asociación, fixemos un proxecto que se chamou 12 miradas en femenino, donde rescatábamos a 12 grandes mulleres fotógrafas, cada unha delas vencelladas a unha subdisciplina da fotografía. Tamén nos puxemos despois en Biblos ese proxecto e despois foi tamén o IES Francisco Aguiar. Me temo que, como en todas as artes, a muller é a grande descoñecida tamén na fotografía. Todo o mundo se enche a boca dicindo, pois, non sei, capa, non sei, Saul Leiter, etc. Pero non das mulleres aínda hai que, de alguma maneira, reivindicalos, non? E este libro que trouxen hoxe forma parte de, bueno, desa indagación, non? Nas fotógrafas que non son recoñecidas. Neste caso é Maruja Roca, que foi unha fotógrafa lucense e que, aínda que empezou a fotografiar algunhas, bueno, persoas que sí querían retratos familiares e demais, despois dedicouse a fotografiar escenas da vida cotidiana, moi semellante ao que fixo tamén Ruth Matilda Anderson. Entonces, o seu legado ten un amplio valor antropolóxico. Este libro editou no Eutropio Rodríguez, que tivemos a sorte que participara tamén cunha charla no centenario de Ruth Matilda, e está editado por, o sea, no texto tamén participa Nieves Neira Roca, que é, curiosamente, familiar de Maruja Roca por un lado e de Uxío Novoneira por outro. E é unha muller realmente, bueno, moi sensible a esta temática. E, bueno, o libro recolle un pouco a actividade e a vida de Maruja Roca, grande descoñecida, en Lugo, no interior de Lugo en concreto. Por iso, na Asociación de Lugo, tamén, para que o seu nome tivera maior visibilidade, decidimos usar este nome, o feitizo de... O sea, a Asociación Fotográfica Maruja Roca xa estaba en aquel momento este libro en marcha. E, bueno, por iso trouxen este libro, para acordarnos tamén de que, aparte de Ruth Matilda, houve tamén mulleres do país, fotógrafas. Sí, efectivamente. Aquí en Betanzos algo andiven indagando, pero me temo que pouca cousa, sí. Pero, bueno, hai grandes fotógrafos en Betanzos e, bueno, tamén hai mulleres. E mira unha cousa. Aí andamos. Xa que estamos falando de fotografía, vamos falar da máquina. Sí. Ti, claro, as máquinas, que é algo importante, non? Sí, de feito, moita xente non lle chama máquina a cámara. Sí, efectivamente. Sí. A mí me parece un nome moi bonito, chamar a máquina. Sí, porque son... Este é o caso destas cámaras antiguas, que esta é unha cámara dos anos 40, 50. Estos son verdadeiras xoias, porque, decir, montar isto era, vamos, un traballo artesano realmente importante, non? É dicir, agora, pois claro, é moito máis cómodo usar cámaras digitais, pero, bueno, somos bastantes os que todavía nos gusta disparar en analóxico. Ti, se tiveras que falar dunha cámara que enamora, que cámara falarías? Porque hai marcas por aí moi, quero dicir, moi boas, eu xa sei, que compiten entre elas e tal. Pero eu, por exemplo, polo que escoito, unha Leica, creo que as Leicas son algo especial, teñen algo especial, non? Que é o que teñen? Sí, bueno, aparte dese valor de marca, non? Sí que son cámaras que, bueno, o seu funcionamento e a súa calidade, sensores e demais están, por encima da media normalmente. Tamén hai que decir que hai certo postureo, pero, bueno, en xeral todo o mundo que ten Leica, incluso hai xente que conserva Leicas antiguas, funcionan moi ben. Tradicionalmente, as Leicas estaban moi ben selladas ao mundo do fotoperiodismo. E a nivel usuario estaba aquela disputa entre nikonistas e canonistas. Eu, por exemplo, fui nikonista, non? Pero, bueno, ainda conservo as Nikon. Pero logo, cando chegou a revolución digital, se abreu moito máis o abanico, non? Entonces, entrou moi forte Fuji e entrou moi forte tamén Sony. A Sony, hai que decir que está moi por diante. A seguinte, a outra marca que habitualmente tamén, bueno, é bastante recurrida, que é a antigua Olympus, que hoxe en día chamase OM System. E eu habitualmente en digital traballo con OM System ou con Olympus, vale? Sí, entre outras cousas porque son lixeiras e moi cómodas. En analóxico, por chamarlo de alguna maneira, pasa algo tamén. Sí. E que tes? En analóxico, bueno, é que eu son de época de analóxico, é dicir, cando eu estudiaba na facultade, en terceiro de carreira, a asignatura optativa que escollín en fotografía, entón me pasei
todo o ano, 3 tardes á semana metidas nun cuarto oscuro, que salías, que non vías nada ali, non? Entonces conservo fotos tomadas e reveladas por mí mesma de varias do entorno industrial da época. De feito, a mí me deron permiso para entrar na Babcock & Wilcox, na famosa Balco ali no Valle de Trápaga, e conservo imaxes todavía que tomadas por min, non? Hoxe en día, para revelar en analóxico, claro, tens que ter en casa... Revelar é fácil, o problema é positivar, porque necesitas máis... decir, eso se complica bastante máis, non? Pero, bueno, sí que é certo que hai moitos laboratorios, que envías o carrete, que cho devolven bastante ben, e agora en Coruña abriu hai pouco teñemos o atelier, teñemos o atelier de fotografía que pechou, e agora temos Luz e Fusco, que é un taller que hai na zona de San Agustín, donde este carrete que teño aquí montado vou ir a revelar en breve con Xesús Fraga, que tamén se nos pasou tamén o analóxico, entón imos pedir cita aos dous para axudarnos un día. Xesús, cando fixo aquel traballo tan bonito dos canalóns e de todo aquilo, sabes? Primeiro, el contara que primeiro foi el co móvil sacando fotos e tal, pero depois, claro, quixolle buscar un pouco máis de calidade, non? Aí tiveche que algo. Bueno, en ese momento, así falando con el, tiña unha cámara que non lle enfocaba ben, que era de Ana, e entón lle dixen, home, se queres material, non te preocupes. Entón baixei con unha das Nikon, pesa un pouco e tal, porque as Nikon pesan e tal, e primeiro pasei un obxectivo, pero logo, porque para baixar, os canales non, que lle quedaba moi longe aquilo, entón ao final lle din o kit completo. Tinlle un macro, un 50 mm e despois un 70-300. Entón lle dixen, toma, queda con todo e a ver que faz. E a verdade que foi un placer ver, porque el pasaba por un momento difícil, personal, naquele momento, non? Eu a veces o vexo pasar ali polo mandeo dende a casa, moi contento, moi emocionado, ademais facendo esa conexión mente-mao a través da imaxe, mente-cámara, e, bueno, participei escasamente nese momento, nese proceso. Xesús ten unha sensibilidade especial. Sí, sin duda. Para todo. Sin duda, sí. Logo, foi a exposición e demais, e, bueno, para mí foi un placer. E depois eu fun a unha das andainas de visitas guiadas máis bonitas que foi con ele, con Dani Lucas, que ademais é socio do DAR, sobre o mundo do ferro en Betanzos, os balcóns, as portas de ferro, todo eso. É un mundo que para min era, como para casi todo o mundo, absolutamente descoñecido, porque non te fixas. Bueno, hai un balcón, hai isto, tal, pero... E hai un mundo detrás maravilloso. Sí, que hasta en eso o patrimonio de Betanzos é riquísimo. Sí. Pasa normalmente cando resides nun lugar, digamos que a vida cotiá te leva a pasar dunha maneira por encima, non? Cando colles unha cámara e te detés e vas mirando con detalle, empezas a preguntarte e isto que é, entón vas indagando, entón a cámara de alguna maneira te obliga a pararte, a mirar, a pensar, non? E a partir de aí, poden xurdir cosas, tal como lle pasou a Xesús, non? E a súa sensación de, digamos, de plenitude ou de, nese momento de chegar a unha especie de equilibrio, non? Foi moi importante. De feito, no libro que presentamos en Biblos, en Tempo de Correspondencia, el menciona, el lle conta a Xerardo, que, por certo, Xerardo está tamén na Asociación Maruja Roca, el lle conta un pouco, nesa correspondencia, cal é a súa, a repercusión que tivo naquele proceso, o uso da cámara e o proxecto. Sí, que estive nesa presentación e teño o libro na casa, ademais. Sí, maravilloso. Pois, non, nunca defrauda, Xesús. Incluso despois do famoso libro, Premio Nacional de Literatura, o libro de viaxes do Miño, tamén é un libro diferente, especial tamén. Tamén. Cheo de sensibilidade e de unha especie de respecto cara a natureza e o entorno moi potente. Falando do entorno, que a todo mundo que pasa por aquí, sometémolo a un terceiro grado, sobre o casco histórico. E que opinas? Bueno, a ver, veño dun área industrial onde prácticamente non quedaban apenas sinais de identidade anteriores, non? O que hai en Betanzos é unha verdadeira xoia, o que hai que cuidala, non? De feito, xa fixen, na miña web xa teño algunha serie de imaxes, non? Dedicadas a, por un lado, o positivo e por outro lado, o negativo, non?
Dende logo hai moito que facer, pero o que máis hai que traballar é a sensibilidade patrimonial da xente. É dicir, non valoramos o que non sabemos que existe. Entonces, antes de poñernos a protexer, hai que sensibilizar a xente e que logo a legislación sexa razonable con respecto tamén á protección, non? E Betanzos é unha xoia, decir, así, non? Unha xoia do gótico en concreto, non? E sí que necesita moita atención, non? É dicir, todos coñecemos, eu xa coñecín aí no 90 e pouco, o caso de Allariz, Sí. Que é un pouco o prototipo a seguir, non? E bueno, agardemos que conforme pasa o tempo, pues, bueno, sí que é certo que nos últimos anos en diferentes rúas e zonas sí que se notou, pues, oye, bueno, si se rehabilitou, lixeiro rexurtir e demais, non? Pero hai outras zonas e hai outras actuacións que realmente son... O problema quizás que non axuda nada é que tamén a tipoloxía da pedra de Betanzos non é a do sur. É unha pedra máis de non sei como chamarlle, pero que unha vez que se fastidian os tellados se deteriora moito todo o conxunto da casa, aguanta moi mal a pedra. Bueno, o outro día tamén nesa charla sobre esta reciente que houve, onde participou Arcai, o Damián Romai, o biólogo, falaba de que é necesario máis cuidar, reparar e manter as cousas que non construir. Sí, estou totalmente de acordo. E creo que aí é onde, ao meu ver, é onde falla Betanzos, precisamente, en ese cuidado do legado, non? Que nos foron deixando. Non? É que, co paso dos anos, e as fotos son un reflexo evidente deso, foronse unhas cousas degradándose e outras destruíndose directamente. Falta toma de conciencia, sensibilidade de que isto é un valor, é unha visión riqueza. tamén de futuro, porque, é dicir, na medida en que se rehabilite ou que se restaure un pouco a imaxe de Betanzos, realmente é unha riqueza non só económica, senón cultural, non? Para toda a comarca. E que, é dicir, pode atraer además un turismo de alta calidade, non? No sentido... E sobre todo, recuperar, non sei se ti estás de acordo, recuperar o casco histórico para vivir, non só para visitar. Porque ao final as visitas suelen acabar sendo, xa sabes como é, casi un parque temático. E se se recupera vida e xente que resida, eso xenera tamén economía no casco histórico. Que fixar población é moi importante, sí. Eu creo que aquí, cando se construiu a Condesa, houve unha especie de éxodo tamén do casco histórico a Condesa. E iso foi horroroso, desde o punto de vista da xente que vivía aquí. Tamén había moita infravivenda, tamén é certo. Porque por eso a xente se moveu digamos que a pisos máis modernos, no estado. Coido que un dos grandes problemas do casco histórico é o tema acceso cos vehículos e aparcamento, porque hoxe en día todos temos vehículo e se non tes unha persona maior, tes un pequeno, o que hai que achegar á vivienda, non? Ou se non te podes meter directamente, si facer aparcamentos moi próximos disuasorios. Sí, eso é urxente. Eso vino eu en Tioverías tamén, eso fíxose, e non hai un casco histórico, xa me gustaría, a Carballo, ter un casco histórico como Betanzos, pero sí que o centro neurálxico poñeron varios aparcamentos que en 100 metros chegas andando ao centro, aparcamentos gratuitos e tal. Eu creo que as cousas hai que pensalas tamén a medio prazo. Sí, parece mentira que non facer as cousas con improvisacións. No 2026 volvamos a caer nos mismos erros, porque miramos atrás que desfeitas se fixen nos 60, nos 70, nos 80, pero que estamos no 2026 e volvemos a caer nos mismos erros. É dicir, a planificación urbanística parece que inaugurar algo rapidamente, pero non ter en conta o conxunto, nin o natural, nin o patrimonial. Bueno. A ver, e que máis? En Betanzos, que podemos facer relacionado coa fotografía próximamente? Tes algo na cabeza? Bueno, eu teño ahora mismo, non? Ahora mismo, non vou publicar na miña web, porque eu son de usar moi pouco redes sociais, pero sí que vou publicar unha serie de fotografías. Como se chama a túa web? Bueno, porque así aproveitamos e facemos publicidade. Anatomía e fotografía. Anatomía e fotografía, xa sabedes, podedes visitala, debedes de visitala. E nada, vou presentar unha serie de imaxes tomadas en Casa Pousadoira. Casa Pousadoira. Sí, porque me parece que é moi relevante o papel que está a ter Begoña de Bernardo desde o punto de vista antropolóxico como cuidadora dun saber que xa está prácticamente desaparecido. No seu caso, no que ten que ver coa elaboración, produción, todo relacionado coa lá.
Cando xa non quedan, prácticamente non quedan ovellas, non queda ninguén que se dedique profesionalmente, non, a ese traballo, hai alguén que cuida ese saber. En Galicia, unha das figuras máis relevantes témola moi cerquiña, que é Begoña. Entón, abre unha súa casa... Teríamola que traer tamén aquí, bueno, porque non deixa de estar dentro da área Sí, betanceira, e que, ademais, é unha persona que fai moita vida en Betanzos. Agora mesmo está moi implicada con todo o tema da loita esta, non? De defensa de Palestina. Está aí nesa coordinadora, e que é unha muller, como diste, que paga a pena coñecer tamén a súa actividade. Ainda que ten participado aquí en varias feiras destas que se teñen organizado. E, bueno, aproveito para iso, para tamén falar tamén de Begoña e saludala desde aquí. Pois ela é un pouco a protagonista da miña seguinte serie de imaxes, porque, é dicir, ela é, desde o punto de vista antropolóxico, cuidadora, gardá de un saber que está prácticamente xa extinto. E o outro día, creo que a filla tamén participou nestas actividades que se fixeron arredor do lavadoiro das Cascas, que tamén foron unhas xornadas moi interesantes, e que, bueno, o lavadoiro tamén precisa algún tipo de actuación, de cuidado e de atención, porque é algo único, e que ten un valor tamén, desde o punto de vista social, histórico, patrimonial, un valor inmenso. A xente que ve eso queda flipada. Sí, é como pasatempo, non? Temos unha serie de elementos únicos patrimoniais en Betanzos que os temos moi descuidados, que case todo o mundo que ven lle chama bastante atención, non? No caso do pasatempo, bueno, aí están, a ver se avanza. Algo hai que facer. Avanza. Eu tive a sorte de facer un recorrido con Arcai e ver un poquinho como evolucionou. E o que pasa é que falta moito, claro, é dicir, houve unha gran desfeita e agora, pues, bueno, require de unha cantidade presupostaria importante, non? Aparte que, claro, a maneira na que se desenvolveu de unha maneira física, non? E nos traballos cotiás o pasatempo, encontrar un oficio ou encontrar persoas que poidan levar a cabo eses traballos de rehabilitación é complicadísimo, porque son casi artesáns o que necesitaríamos para reconstruir correctamente o pasatempo. Realmente é un problema, o problema tamén de todo o patrimonio etnográfico e todo este, coa perda de usos acaba deteriorándose. Pasa con os muiños, pasou con montós de patrimonio, os mesmos lavadoiros, que hai por Portugal, que había tantísimos, que ou teñen un grado de protección e de cuidado, ou todo eso acaba comido polas silvas, polos toxos, pola maleza, e é unha mágoa, porque ao final a cultura da pedra en Galicia é moi importante. Falando do pasatempo, recomendo para que non o vira, hai un traballo de Bari Caramés que se chama precisamente Pasatempo. Outro dos fotógrafos dos máis coñecidos. Sí, efectivamente, ten un traballo sobre o pasatempo realmente bellísimo, precioso. E iso onde se pode ver? Teno na web, no seu momento se editou un libriño nunha canxa, coido que non lle quedan exemplares. Bueno, pero temos a oportunidade de entrar tamén na página web de Bari Caramés, para ver eso. Os betanceiros poden interesarles, así que aproveito. Sí, aparte, me parece que Bari sería interesante, non? Decir, a próxima vez que se realice algo sobre o pasatempo tamén incluílo, non? Porque é unha testemunha de como xa reflexou a primeira parte da decadencia do parque. Bueno, agora temos a sorte de ter aí a Ángela Arcai, que é unha persona que tamén é moi activa e sempre está moi preocupada por todas estas cousas e que, bueno, sempre facilita, non? A chegarse ao coñecemento do que somos. Ángel, cando me oias, temos que contactar con Bari Caramés. Algo hai que organizar con referencia ao parque. Sí, moi ben. Bueno, que máis contamos? Pois nada máis, espero que a xente non viva a fotografía dunha maneira un poquinho máis consciente, no sentido en que, como arte, o que vos decía antes, non? Como subdisciplina artística está infravalorada, e non é así. É dicir, hai grandes traballos fotográficos, hoxe en día hai grandes fotógrafos neste país, moitas delas mulleres, por certo, moitas delas mulleres, traballando dende pequenos grupos a facer, por exemplo, Isabel Muñoz arte en grandes sitios, en grandes espacios dos museos do mundo, e logo en pequenos colectivos. Hai un grupo de mulleres, todas fotógrafas, que teñen un colectivo chamado Ser Lobas,
no que reúnen un grupo de mulleres e se retratan e intentan superar todos os estándares impostos pola sociedade, non? Esos estereotipos que nos acaban danando, non? E iso, que usen a fotografía de unha maneira consciente e que busquen fotografía, pero máis aló, non? Da típica posta de sol. E os que somos profanos nesto da fotografía, pero que nos gusta e observamos, pois xa sabedes, aquí tedes a Anatomé, entrade na súa web, parade a pola rúa, dade a lata tamén, e pedide fotos, sácame unha foto. Ao fin, non deixa de ser unha veciña. Temos un gran retratista, que José Carpenter, Carpenter, sí. Sí, un gran retratista. Que acaba de sacar uns libros de poesía. Efectivamente. E que a min cada vez que me ve pola rúa tamén me quita unha foto que despois non sei que fai con ela. Colaborade cos fotógrafos. E de verdade, xente é moi reticente. E logo sube 3000 selfies de si mesmo, é dicir, colaborade, non, cos fotógrafos. Tamén aproveito para sinalar que este próximo venres no Liceo, no Salón Azul, hai unha charla sobre fotografía de eclipses, que é o grande acontecemento que imos ter agora no mes de agosto, se non me equivoco, 12 de agosto. E vai vir Óscar Blanco, que é un experto en fotografía de eclipses, porque además viaxou por todo o mundo seguindo os eclipses. Eso necesítase algunha cámara especial, seguramente. Hai que preparar a cámara, sí, uns filtros e demais. Todo ese proceso o vai explicar o próximo venres, o vindeiro venres, Óscar Blanco, que é un gran entendido. Pois agora que o próximo venres o tema do eclipse é o tema de moda, non sei como chamarlle, o de actualidade total. Eu, por exemplo, non faría eclipse. Eu me iría a facer foto de calle, foto de rúa, a toda esa xente que se moviliza, non, para mirar cara ao ceo, non? A mí me chama máis o feito social, non? E toda, digamos, todo o que xera ese feito social que non fotografiar o eclipse en sí, porque do eclipse imos ver 3000 fotos iguais, non? Pero hai que buscar... Bueno, hai xente para todo. Sí, está claro, sí, pero personalmente a mí me chama máis o feito social, non? Eu son amigo dun fotoxornalista, desde hai moitísimos anos, non sei se ti o coñeces, que é Moncho Fuentes, e, bueno, xa tamén é outro tipo de fotografía, quizás máis social tamén. El retrata xente pola calle, retrata cousas así, e iso é o que colga el nas súas redes. Depois, claro, para a prensa xa fai cargos, claro, normal, hai que comer e hai que vivir de arte. Sí, agora que falas deso, é dicir, a situación do fotógrafo como profesional, pero eu non vivo da fotografía, pero é complicada. Degradouse moito, verdad? Sí. A chegada da IA xa foi o remate... E xa de antes, porque eu viví un proceso de como os fotógrafos antes, a prensa tiña unha pila de fotógrafos, un montón de tal, e hoxe xa casi vai o xornalista, vai co seu móvil e retrata. Entón se eliminaron moitísimo profesional da fotografía dos medios de comunicación. E outros os fixeron autónomos, cando eran empleados, os novos, entón se lo teñen que currar moitísimo, e moitas veces explotados. Sí, iba a contar que Tino Soriano, que é fotógrafo do National Geographic, un grande fotógrafo do noso país, da revista Viajar, etc., nas súas charlas dixe, mira, se te gusta a fotografía, busca un traballo, gánate a vida, ten un sueldo, e despois, no tempo libre, fai fotografía. Porque, como te dediques a isto, estes dado de alta na Seguridade Social, casi acabas odiando, porque hai unha presión, porque decir, tens que facer bodas e non me gustan as bodas, ou teño que facer non sei que me mandan que a mí non me interesa, non? Entón, hoxe en día a situación está así, é dicir, e aparte que, bueno, para moita xente é moi difícil chegar a fin de mes dedicándose a fotografía. Grandes fotógrafos deste país están viando cara ao documentalismo, cara a filmar, porque a fotografía sola é moi difícil sobrevivir, subsistir, non? E ainda así tamén, se nos poñemos a falar do audiovisual, pois tamén hai moita precariedade, non todos somos famosos. Hai moita xente que sin embargo, hai máis traballos axudas interesantísimos. Hai máis axudas ao audiovisual que a fotografía. Logo, claro, se queres seguir avanzando neste eido, moitos viran cara ao audiovisual. Pero, bueno, eu tamén sei de xente que, por exemplo, ganou Mestres Mateos e se ten que dedicar a traballar guionista de tal e facer algunha cousa que sabe que non vai ganar un duro, non? Por outro lado, que é o mellor que lle gusta. Pero, bueno, é así, é a supervivencia, non? Por chamar de alguma maneira. Entonces, é o que hai. É injusto, porque eu creo que un país que non valore aos seus artistas e a súa arte, de alguma maneira, tampouco se está valorando a si mesmo.
porque ao final somos o que creamos. Sí. E temos que ter referencias en todas as artes, en todas. O país que cuida os seus artistas, eu creo que vai un paso por diante. Sí, aí había que sinalar o caso de Irlanda, que lles aporta unha cantidade, o que lles ingresa mensualmente unha cantidade para que teñan certo benestar e poden subsistir e non verse afogados pola situación. Creo que é un caso único en Europa, pero sería o ideal. Aquí, nunhas conversas que temos en galego, dos casos hai alguén por aí entre o público, resulta que unha señora que estuvo en Irán no ano 2011, Mariló, que decía que hai un gran descoñecemento de Irán, por exemplo, nesto da guerra, e depois moita terxiversación de feitos que non, bueno, cousas que non son reales. E ela falaba precisamente do respeto que había ali, que ela flipaba, o respeto que había os poetas, os artistas e todo iso. E aquí o que se nos transmite é que todo é animaladas. Non se nos transmite a outra parte. Que eu falaba con referencia á difícil vida que levan os fotógrafos, podes extrapolar a outras artes, poetas, narradores, etc. Pois para rematar, vou dicir que tedes aquí no Lar de Unta unha magnífica fotógrafa que é Chus. A carteira. A carteira, efectivamente. Mira, Chus, que calado tiña. Chus é unha magnífica fotógrafa, estuvo no taller, vamos a rematar xa como empezamos, estuvo nese taller que fixemos aquí hai 2 anos e de cando en vez, cando vai por aí co carrito, mándame fotografías e ten magníficos fotóns. Ten un ollo moi ben entrenado, unha estupenda... Pois... creo que cargo ten aquí, delegada de Cultura, non? Foi, agora digamos que o encargado de Cultura é Dani. Vale. Ainda que Dani, claro, anda moi liado tamén, entón aquí cada un facemos o que podemos. Vale, bueno, pois Chus, porque aquí non cobramos tampouco, saibades que é unha estupenda fotógrafa e había que animar que aquí hai paredes en blanco que se podía facer aquí unha exposición. Pois claro que sí, pois tomamos nota deso e nos poñemos a ver se podemos facer algunha exposición chula por aquí, porque as paredes son moi chulas, eu creo que quedarían moi ben. Sí, habría que adaptar, pero, bueno, porque aquí xa hai un espacio en blanco quedaría moito xogo. Bueno, esta é a nosa pantalla de cine. Bueno, pero tamén podes tamén se pode colgar fotografías, pero aquí proyectamos unha pantalla maravillosa, mira por aí. Sí, los ciclos de cinema. Sí. Bueno, pues nada, foi un placer. Mira, xa levamos unha oriña, vamos somos moi puntuais. E nada, simplemente convidar a xente a que non nos viu agora en directo, pois nos pode ver durante 30 días no Facebook do Lar de Unta e despois no YouTube, que colgaremos ao largo do día de hoxe, tamén isto para que quede aí grabado para a posteridade, co resto de persoas que tivemos convidadas para as conversas no Lar. E lembrar que o próximo domingo temos tamén un acto importante aquí, con Xurxo Souto, que vai a ter aquí a un músico betanceiro de moito relieve, e agora mira, que non me chapei o nome, pero bueno, en calquera caso será anunciado esta semana, correspondiente como corresponde, e nada, Xurxo Souto ás 12 no mañá, do domingo seguinte, do día 31, creo que cae, ou algo así. Entón, o Xurxo é unha garantía, sempre está moi animado e hai moita festa por onde pasa, así que animo a xente que queira vir, ainda que se vai tamén emitir en directo, que queira vir aquí presencialmente, pois que se anime, que algo de canto e de música vai haber, é inevitable con el, e vais a falar fundamentalmente de música, e de música en Betanzos. Xa tivemos en outras ocasións con isto, e sempre renvido, lóxicamente, como non. Así que nada, quedades convidados. Despois, pois, estamos xa programando o que é a clásica feira medieval aquí no Lar de Unta, que tamén xa vos convidaremos tamén a pasar a todo o mundo por aquí, e previamente as xornadas irmandiñas que este ano van a ser dedicadas ao pan de Betanzos. O pan de Betanzos, que non hai un pan identitario de Betanzos, pero sí que hai unha historia medieval incluso do pan, porque aquí chegou a haber hasta hai pouco, hasta hai moi pouquiño, 3 fornos de orixe medieval. Un era o Noar, que pechou hai relativamente pouco tempo, outro é o Santa María e outro o Rabizas. Bueno, aproveitaremos tamén para homenaxear a Manolo de Rabizas, que nos deixou prematuramente, que iba a ser unha das persoas máis importantes na organización desto. Intentaremos, coa colaboración de Arcai, facer algo bonito tamén,
e que a xente coñeza tamén esa historia, que non é só de nobles, non é só de xente importante, sino tamén de artesáns, non? Que fabricaban o pan. E que se acheguen coas cámaras a tomar imaxes deses fornos para que quede faremos algunha ruta por eses fornos, polos muiños e por todo ese mundo relacionado co pan. E tamén que isto sirva para que Betanzos, ademais da tortilla, pois tamén que recupere algún outro produto que pode ser o pan, que poden ser doces, con tantos conventos como houve aquí, con tantos mosteiros, con tanta relación coa iglesia, e en eses sitios facíanse doces, facíanse licores, e que, si eso sirve para incentivar e que a xente quite un produto que ademais pode ser beneficioso incluso económicamente para todo o mundo, para a economía local, e que tamén nos encha o peito, non? Pero a tortilla está moi ben, pero ter outras cousas. E é un pouco esa idea. Pois vémonos logo. Teremos tamén, intentaremos liar tamén a Ana con algo, ao mellor, temas de sacar fotos tamén. Pois hai que ir. Pero eso xa te liaremos. Vale, perfecto. Moitas gracias, foi un placer. Grazas a todos, igualmente. E nada, a Ana Tomé, e agora a seguila, a ver se a facemos máis popular aínda, e polo menos que a xente sinta honra tamén dos betanceiros e betanceiras. E deixaremos fotografiar. Sí. Visitade a súa web, estade atentos ás cousas que fai, que sempre son moi interesantes. Grazas a todos. Chao. Veña, agur.